unha cousa da lotería. Hai unha lenda, non sei se escoitastes vos, hai unha lenda que di que hai xente que lle toca a lotería, entonces como mellor lle vende a algunhas narcotraficantes que as compran e paganlle máis para blanquear os cartos. Pode ser. Escoitaches a leyenda que hai, non? De que os narcos compran para blanquear cartos da lotería, que compran décimos e tal. Non sei se é verdade ou non, pero sí é verdade que no xuicio da Operación Nécora, mítico narcotraficante gallego Manuel Charlín, cando lle preguntara ao xuiz a usted tocoulle a lotería neste ano 18 veces? 18 veces. E dixo Charlín, e hai outros anos que xogas e non che toca nada. Pero bueno, ele tiña as papeletas. Agora hai packs por 2.000 euros. Bueno, desto vamos falar con humor e con comedia no seguinte sketch. De que pasa? De que pasa con ese décimo? Se hai alguén que che día algo máis do que vale o décimo para blanquear cartos ou non. E vamos con Roy, non? Que está de volta. O Roy onde estaría Roy todos estes días, eh? Aí o tedes, aplauso grande para Roy Méndez. Pero non pode ser. Pero como llevas das factura? Se somos o cártel de Sinaloa, por favor, non somos unha xestoría. E non me molestes, que teño exame de zambomba e teño que estudar. Hostia. Chicos, axuda. Bueno, Ay. Sí, pero que che dicen? Bueno, pois mátaos. Eu que sei, por orde alfabético. Mira, se non os queres matar ti, que pase, xa me encargo eu. Adiante! Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Moi buenas. Usted é Borges? Borges? Un placer. ¿Qué tal? Eu son Fina e este é o meu marido Jalucho. Que tal? Un placer, moito gusto coñecelos. Que fan Sí. aquí, se pode saber? Que hai unha tómbola por aquí ou algo. Nada, Nós cenamos na casa de seus pais onte. E, bueno, xa Nochebuena, xa na noite boa xa cenamos na miña e, bueno, aí a familia unida e... Ah, que ben, seguro que son unha gran familia, verdad? O turrón blando queda todo ali, non derretes. Hai que non mete na nevera, pero non sabe igual, na nevera non... Bueno. Nochebuena é para estar na casa, non é para andar por aí, por fora, a xeada. E caeu algo da lotería? Sí. Por aquí? Caeu algo de lotería. Eu son un home moi afortunado. Sí, bueno. Sí. Pois a nós tocou. Sí, tocou. Tocou vos? Tocou, sí, tocou. Tocou, que ben, Sí, parabéns. Sí. Nada. E a miña señora dixéronlle que este compraba décimos de lotería. Dixemos, vamos, está ali, que total. Non perdemos nada, pero ao final igual sí que se perde. Pero Décimos? dixéronos que usted compraba décimos, porque os pagaba un pouco máis caros do... Pero por que habería de facer tal cousa? Ai, sabela, que eu non... Sí. Sí, Diz que conta. pa pintar, pa blanquear os cartos, pa calealos, pa... Podes saber quen lle dixo tal cousa? A ver, eu
eu traballo limpiando hospitales. Sí, hospital hai que limpalo, que cada 2 ou 3 días hai que pasar Sí. auga. E ali no hospital, no que é no parking do hospital, hai dali dous jorrillas que axudan a gorrillas. aparcar coches e dixeron eles, José María e José Luis. José María e José Luis, se lo dijeron. José María, José Luis, temos que mandarlle un aguinaldo para que se acorden de mí, vale? Levan tempo mortos xa, non lles vaya por eles tampouco. Bueno, que boa persona parece usted, Sí. É raso, é raso. Como? É raso. Sí. Métalle calzoncillo, senón rasca moito. Pois temos aquí o 10º premiado. Aquí o 10º. Se mira pero non se toca, Sí, no, A ver. decime non. A ver, Sí. quero comprobar que este premiado. Comproba. A cuánto llevo? Un momento. Ti non toques 6, eso, Ger. 9, 3, 5, 2. Unha pedrea. Unha pedrea. Sí. 100 euros 100 euros. por 10º. Sí. Xúntaselle moito chollo ahora mismo co... Unha pedrea. Sí. Non é moito, podía ser o segundo premio, pero a nosa filla traballa en Stradivarius. Bueno, Por pouco, de cantos décimos dispoñen? Eh? De cantos décimos dispoñen? Temos este solo. Sí, temos. Sí. Véñeme ver por 100 euros. No. Ten o reintegro Tamén tamén. ten o reintegro, son 120. 100 da pedrea E 120. e 20 do reintegro. Son 5 euros por euro, a pedrea, 100, e 20 do reintegro. Son 120 que Son ten aí. 120 euros que vale legal. E canto, Ahora, canto vale? canto pretenden que lles dé por 100 euros? Xa... Eu que sei. Canto pretenden que lles dé por 100 euros? 150? Ou... 180. Bueno, que te motivexas tamén. Como vexe usted, tampouco estamos ahora mismo... Están intentando... Sí. Está intentando venderme un décimo de 120 euros por 180. Ou 150, o que este vexa, o que Sí, este... 150 tamén está ben, Este negocio é ridículo. Bueno. É ridículo. Pois ben. Pois nada, marchamos. Hasta lunes, felices fiestas, Veña. si non nos vemos. Chao, Venga, chao. ¡Alto! Non podo permitir que se vayan así. No, pero non saque nada, que nós vimos hora de comer e Eu non comer temos... ahora mismo non saque non nada. temos fame, Poderían Se queren irse, fritir uns ovos ou pero que non podo, No, estou no. hasta arriba Vimos ahora de mismo. comer ahora mismo, Poderían Unha irse da mano, unha lingua. chuleta, vuelta e vuelta. Poderían irse da lingua. Como que nos vamos da lingua. Ela sí, eu non. No, eu non. Podme... No, eu non. Ela sí que é moi amiga de falar. Eu non, eso é mentira. No. Volvemos na lotería del niño Sí. e igual temos máis suerte. Veña, Vale, venga. felices fiestas. Non se movan, vale? Eh? Quero ver se teñen tanta sorte como din. Que? Se moven, matadeos. Que? Como? A que? A eles? No. Se moven, matadeos. Se move que? Hostia, se se moven, Se nos movemos nós, que nos maten eles. efectivamente. Vale. No, vale. que non haxa confusión. Pero dígalle, e se non se move, non os mate. No, se non se moven, non os matan. Sí, porque non parecen os máis listos da clase. Quero dicir, diga yo... Vistes? Vistes? Ahora enfadastelo, ahora a ver que facemos por culpa túa. Non te movas, joder. Non te É movas. verdad. A culpa foi túa. A culpa foi túa. Tiña 120 euros para Tiña que... 120 euros, sí. Pero ti non ves que está podre de cartos o fulano hai que apretalo. Ven detrás de mí. Parece. Non fumo. O meu revólver favorito. F500.
6 disparos. 6 disparos, pero unha sola bala. Imos ver se teñen máis sorte na ruleta rusa que na quiniela. Lotería, na lotería. Sí, sí. Oh, non podo. Que? Está moi frío, dixome o médico nada de cousas frías. Coño, No, está fríísimo. Está moi frío. Claro. Oh. O da garganta, po. Que non é nada, cousas frías, nada. cando che dan algo fora da casa non se di que no, entendes? Trae pa cá. Hai unha bala na máis e hai 6 curados. Non lleva, na baraxes tanto. Listo, ahora ti, toma. A súa esposa sí que ten agallas. Dalle, Gelucho, dalle aí. Douche eu. Dalle aí. Aprete o gatillo. No. Eu digo, se nos vamos, total, non, que se non lle dixemos a nai. Aprete o gatillo. Non lle dixemos a nai de que se dedica a usted. Bueno, que eres repugnante, Gelucho. Mira, que eres repugnante. Dios, así fai na casa, sempre fai así. Unha comedia para tomar un xarabe. Exactamente igual. Amor, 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 amor. Que está de diante, hombre, que está de diante. Amor, tocou un oso gordo, tocou un oso gordo. Bueno, xa, como todos os anos. No. Estás bébeda, Úrsula! Desta vez tocounos de verdade. Estás bébeda! Non estou bébeda. Tocounos a lotería do cártel. Anda, Cai un carallo, gordo. vais a abrir o champán. Colles a lotería da empresa, Cantos décimos? tima e roba. Ao mellor, se usted. Pero cantos décimos? Hai 40, 40. 40 décimos e o gordo 16 millóns de euros. Mais o reintegro. Non sei se se cobrará reintegro ao ser o gordo, Non. Tiña duda, Cobras o reintegro? Bueno, son 16 millóns de euros. Carallo. Pois vamos facer unha cousa. Mete o noso décimo, dale o medio. Mete-o no medio Ai, sí. e cobra, non igual que a ustedes, pero un millón para nós e 15 para ustedes. E aquí non pasou nada. E volvo a meter os páxaros na xaula e todos... E todos felices. Imos facer unha cousa. Comprolle a idea. Quere gañar 1 millón? Sí. Dispare. Como? Espera. Sí. Quere gañar 1 millón? Sí. Dispare. E si... A ver se acompaña a sorte. E dá un millón. Dispare! A ver, Gelucho. Espera. Me cago en la... É que estás pensando en ti solo, eres un egoísta ahora mismo, coño. Ai, pa diablo. Xa vou. Apunte para lá, por favor. Podes parar con la aberta, se non lle importa, porque... Pechada, dame... Bueno, A ver, eu de aí a seña que ya vera, total é unha bala, venga, non por culo. non nada. Ai, Foi. me muero. Mierda. Este ano que casi somos millonarios. Me cago en la vida. Hoxe temos unha visita moi especial no Land Rover, dentro dun minuto. Un minuto, volvemos.
Sí. Ya.